Hola, hola, hola. Bom dia, pessoal. Boa tarde aqui na Espanha, aqui em Madrid. Em primeiro lugar, aqui seu amigo Rafael Galán. Ano mais, aqui 2026. E claro, o primeiro que temos que falar é feliz ano para todos. Feliz ano novo, feliz 2016. Que todos tenhamos un 2016 de suceso e, sobretudo, de saúde. O principal é a saúde, porque depois o dinheiro, amor, todas as demais coisas van en frente. Mais, o primeiro que temos que precisamos, en dúbida, é saúde. Então, falando serio, en nome de toda a equipe da Surlange, un ano máis con todos vosés en este 2026, desear un ótimo ano a todos, a todas, e que seja un ano con moitas viagens, moito turismo moito suceso. Finalmente, para todos, aquí no mundo do turismo, e como ben fala a amiga Nadia, saúde e paz. Paz en noso planeta, que estamos precisando moito con tanto maluco que temos por aí, invadindo países, secuestrando presidentes, en fin, paz e saúde. Vai ser os dois desexos que teñamos para este 2026. E, por suposto, moitos viajes, moito turismo para que todos podamos traballar. Amigo Jairo, na semana próxima nos encontramos. E aí, agora sí, vamos ya a comezar, porque hoxe tenemos moito do que falar. Ya estamos comezando a temporada moito forte. Ya saben que a semana próxima, aquí en Madrid, acontece a FITUR, a Feira Internacional de Turismo, o maior evento de turismo no planeta, e aí é un poquinho como o ponto de saída para esta temporada 2026-27. Depois aí en Brasil van a ter o carnaval, mas ya o ano comezou moito forte, os últimos anos turísticamente falando foron moito bons, e este ano comezou moito forte tamén, entón estamos con moita expectativa para esta temporada 2026 e 27. Entón, o que vamos facer hoxe é facer un repaso pela programación que a Surlange vai ter para toda esta nova temporada. Vamos a falar de todos os produtos que vamos a ter na pratilleira, no portafolio, e vamos a insistir sobre todo tamén nas novidades que vamos a ter para esta temporada, porque realmente trasemos moitas novidades nesta temporada, moitas delas que os propios pasajeros o vosés, agentes de viagens, sempre nos preguntaban algúns destinos, algunhas dicas, algunhas solicitações, e nos sempre tentando, lógicamente, traballar directiño con o pasajeiro brasileiro, con as necesidades dese pasajeiro brasileiro fantástico para nós, que significa moito para a Surlange. Entón, vamos comezar. Cualquier pregunta, cualquier dúbida, cualquier cuestión, a través do chat poden facer as preguntas. Si algún de vosés ten que sair antes porque ten pasajeros que atender na agencia, sen problema nenhum, este treinamento fica grabado e a partir de mañá a primeira hora ficará subido en noso canal de YouTube. No canal de YouTube da Surlange, aí ten todos os treinamentos, todas as webinars, e este treinamento da programación 2026-27 vai estar tamén disponible en noso canal de YouTube. Entón, vamos comezar ya e vamos a falar un poquinho vamos a comenzar falando, bueno, un poquinho de lembrar o que é esa empresa, o que é esa Surlange, e depois vamos a falar de todo o produto. Vamos a falar do produto Europa, de todas as diferenciais, quais são as novidades, quais é toda a programación que temos na Europa esta temporada. Depois falaremos do caderno Extremo Oriente e outras culturas, con, bueno, o mesma forma, diferenciais, novidades e programación. Depois falaremos de España con clase e de todos os produtos especiais que temos, mini tours, cruceiros, grupos, e depois facemos o encerramento. Como ya están vendo na media, ya está toda a programación en noso site surlange.com. Entón, Óscar, nós somos un operador de pacotes turísticos completos, de roteiros, no traballamos só con hospedaje, só con aéreo, ou con aéreo non mexemos nese negocio. Noso negocio é roteiros, circuitos en regular. Entón, ya está todo o produto carregado en noso site, surlange.com. Ten unha pasta que é folletos 2026-27 e aí ten toda a programación para a temporada 2026-27. Quiere dizer que aí van a poder procurar todas as saídas até marzo do ano próximo, marzo 2027. Entón, ya poden tranquilamente vender esta temporada cualquier itinerario para seus pasajeros. Bueno, vamos comenzar falando un poquinho da empresa, o que é a Surlange, mesmo que vocês já saben que a Surlange estamos completando neste 2026 43 anos no mercado. Surlange nasceu no ano 1983
Y ya saben que somos un operador especializado en turismo brasileiro. Por eso nos temos hoy en día una grande cantidad de pasajeros brasileiro e trabajamos con Brasil y con toda América Latina. Esto quiere decir que o produto Surlange está focado para o pasajero de vocês. Surlange non mistura pasajero europeo con pasajero latinoamericano. Simplesmente porque o produto Surlange non é vendido na Europa. É un produto criado, pensado, adaptado, diseñado para pasajero de vocês, da América Latina. Isto é sempre muito importante porque é diferente un produto pensado para pasajero europeo que un produto pensado para pasajero brasileiro, para pasajero de América Latina. É diferente e noso perfil, nós somos un operador, un tour operador 100% América Latina. Noso pasajero é 100% latinoamericano. Entón, é un produto, sinceramente, adaptado 100% para seu pasajero brasileiro. Somos unha empresa de roteiros, como falaba antes, unha empresa que fornece servizos de cualidade, con informações claras. Lógico, isto sempre falo a mesma coisa. Ten moitos operadores, tour operadores que facen roteiros, mas non é o mesmo oferecer a Surland, vender a Surland, que oferecer outros. Vocês, como agentes de viagens, sempre ten que coñecer as diferenzas entre cada un dos produtos para depois poder, sugerir ao pasajeiro, poder dar dicas e poder diferenciar un pasajeiro que procura un produto económico ou un pasajeiro que procura un servizo de cualidade. Isto é sempre importante. E pasajeiro brasileiro, en geral, procura un servizo de cualidade. Eso sempre nosa experiencia en 43 anos, pasajeiro brasileiro prefere pagar un poquinho máis e ficar en un hotel no centro ou ficar con un guía bon. En fin, isto é sempre o que nos percibemos do cliente brasileiro. Sempre falamos de informações claras e verdadeiras. Por qué? Porque todo o que está escrito nos itinerarios se cumpre 100%. Neste punto, tamén, como sempre falamos, o pasajeiro non lee nada do que entregamos, né? Entón, nós, como agentes de viagens, temos que ler por eles. Pero, sinceramente, se o pasajeiro quere saber o que está incluído en cada un dos itinerarios, simplemente leer o PDF, o Word, o manual, porque nos cumprimos 100% no que está escrito. Non ten engano nenhum. Por eso sempre falamos de informações claras e verdadeiras. Unha empresa profesional, unha empresa moito próxima. Por qué? Porque a Surlange é unha empresa familiar. Nos non pertencemos a ningún grande grupo, non somos unha empresa que se compra, se vende, ninguén sabe que vai acontecer con eles, saen os funcionarios, non. Todos os parceiros nosos, que moitos deles están aquí asistindo, que traballan conosco, saben que na Surlange todas as persoas levamos moito tempo traballando, moitos anos de Surlange, somos unha empresa familiar, entao que realmente conseguimos nesta forma cuidar o produto, diseñar un produto de cualidade e que se cumpre 100% o que está escrito. En fin, son os diferenciais que temos con a nosa concurrencia e sempre bon insistir. Sempre ofrecemos un produto de cualidade e de garantía. Nós somos un tour operador moito identificado con Roteiros Europa, pero hoxe en día ya saben que Surlange é un operador multidestino. Traballamos en terreno Europa, noso carro xefe, lógico, noso produto máis coñecido, mas tamén temos noso caderno Extremo Oriente e outras culturas, temos España con todos os destinos exóticos, temos España con clase para facer en privado dentro da España, os mini tours na Europa, os cruceiros fluviais e tamén temos noso produto de turismo religioso para grupos. En total, unha programación de máis de 360 roteiros e programas disponíveis para o pasajeiro brasileiro. Então, realmente, moita programación. Insisto, esta programación ya está publicada en noso site surlange.com, pasta folletos 2026-27. Unha programación clara, estructurada, transparente. Nos aí van a conseguir procurar todos os itinerarios en PDF, en Word tamén, poden baixar o Word, colocar o logo da agencia, encamiñar ao pasajeiro e sempre o que gostamos de falar 100% tranquilidade, un produto de cualidade, de garantía, que vocês poden vender tranquilamente, que non va dar depois nenhum dor de cabeza, ni pasajero llega lá e reclama de vocês ou liga falando coisas malas, ¿no? Aí é un diferencial importante en todos os destinos que traballamos, sempre noso patamar de cualidade, unha relación óptima, cualidade, custo-beneficio. Isto sempre é importante
falar. Bueno, e cando falo de cualidade ideal ao mellor preço, temos tamén, se vocês asesan ao noso site, no caderno Europa, ten unhas páginas que se llaman cualidade ideal ao mellor preço, que nesas páginas eu sempre suggiro ese PDF o imprimir e encamiñar ao pasajeiro con a documentación ou encamiñar para ele pelo email. Por qué? Nestas páginas llamadas de cualidade ideal ao mellor preço, está detallado como es o desarrollo de un goteiro pela Europa. Como son os hotéis, como son os café da mañá, os traslados, os ónibus, cualquier dúbida que o pasajeiro posa ter como es a operativa dun circuito, nesas páginas, cualidade ideal ao mellor preço, sulliro sempre encamiñar ao pasajeiro. Son 8 páginas, non sei horas de viaxe de voo que ten o pasajeiro brasileiro até que llega na Europa, ten 10 minutiños para leer esa documentación e aí xa sabe exactamente como vai ser a operativa do itinerario. A operación explicada de forma clara e sen enganos. Desta forma, encaminando esas páginas, vamos a ter menos incidentes, máis tranquilidade, tanto para a agencia quanto para o pasajeiro. Entón, non se esquezan, caderno Europa, na páginas cualidade ideal ao mellor preço, sempre encamiñar ao pasajeiro. Recomendamos fornecer esta documentación ao pasajeiro, tá? Así para comenzar. Por que Surlange? Bueno, todas as saídas son garantidas, que isto é importante, e todas as saídas son garantidas con guía e con motorista, que ten outros fornecedores que colocan unha letra pequenina, no, si ten menos de 20 pasajeros, o itinerario opera con guía motorista. Non, guía motorista non existe. Guía é guía e motorista é motorista. Se alguén fala de guía motorista, é un engano, porque non existe guía motorista, tá? Isto é importante. Todas as nosas saídas son garantidas e son garantidas con guía e con motorista. Sempre van a incluir traslados de chegada e de saída. En Europa, sempre o guía acompañante vai ser en español. No produto de exótico, en portugués, perdón. En Europa, guía acompañante sempre en portugués. Depois vamos a ver en detalle. No restante dos destinos vai ser en español. Finalmente, programas equilibrados, proyectados, personalizados para pasajeros da América Latina en geral e do Brasil en particular. Tá? Vamos comenzar, lógico, falando pelo produto que é noso carro xefe, produto pelo que somos máis coñecidos, produto Europa, goteiros en regular pela Europa. Claro, estamos falando dun produto de goteiros, un circuito en regular, se viaja dentro de un ónibus, se viaja en grupo e se fase todo o itinerario dentro do ónibus, parando nos principais pontos turísticos e nas cidades que vamos a facer no itinerario, pernoitando nos hotéis. É un produto fantástico para quen quere coñecer moito en pouco tempo, porque realmente desta forma, viajando nun circuito, conseguimos ver moitas coisas e chegar aos pontos turísticos xave e sempre con noso guía acompañante. Entón, é un produto que se fase en regular e sempre dentro de un grupo, que isto sempre é importante na hora de que temos que informar ao pasajeiro que ten que cumprir os horarios, bueno, en fin, que ten que respeitar ao restante do grupo. Como traballa Surlange o produto de goteiros na Europa? A diferenza da nosa concurrencia, nos sempre traballamos hotelería 4 estrelas e unha única categoría de hotel, 4 estrelas, porque para nós, hotel 4 estrelas na Europa é un hotel con boa relación custo-beneficio e realmente non precisamos ter distribuídos aos pasajeros en varios hotéis diferentes. Ten outros fornecedores que pasen a operativa en hotelería 3 estrelas, hotelería 4 estrelas, hotelería 5 estrelas. Nos non facemos así porque si temos que procurar de mañá antes da saída da excursao diaria para procurar pasajeros en varios hotéis diferentes, se demora moito na saída do paseio. Então, nosa filosofía de dar un bon servizo é mellor ter todo o grupo no mesmo hotel e aproveitamos moito máis o tempo. Sempre a hotelería 4 estrelas é sempre central e ben localizada. Isto é importante. A localización dos hotéis da Surlange é mellor que a do restante dos fornecedores de circuitos da nosa concurrencia. E isto é moito importante, porque non é a mesma experiencia si nos ficamos en Madrid, por exemplo, no Hotel Mayorazgo, que está na Gran Vía, está en pleno centro de Madrid, que si nos ficamos en Madrid no aeroporto
a 20 kilómetros do centro, a experiencia de viaje é diferente. Entón, o pasajeiro brasileiro prefire ficar no centro, ficar con todo a mão, dar unha caminhada á noite, en fin, é moito importante, diferencial da Surland localizado dos hotéis sempre centrais, ben localizados. Diferencial principal, sempre me preguntan, Rafa, ¿cuántas das saídas dos roteiros da Surland son garantidas con guía falando portugués? Todas. Somos o único tour operador que traballa en Brasil que garantimos toda a programación de roteiros na Europa operados pela Surland, todas as saídas sempre con guía acompañante falando portugués. Nosos guías principalmente son españois que falan portugués a nivel alto. E non é só que falen portugués, é que están acostumados a traballar con pasajeiro brasileiro. Isto é un diferencial super importante. Guías que falan portugués e guías acostumados a perfil de pasajeiro brasileiro. Isto é moito importante e é unha das razoes do noso suceso no Brasil e que garantimos sempre este guía experto con pasajeiro brasileiro. Sempre garantimos tamén café da mañá buffet en todos os hotéis, en todas as cidades. Super importante tamén para brasileiro. Ten que ter un bon café da mañá. Se você coloca un café da mañá fraquiño, vai ter reclamación segura. Ya comenzamos danos morais, Procon, accionamos abogado, en fin, todo esto que acontece, ¿no? Siempre en todas saídas o produto da Surland, todas as cidades, todos os hotéis, sempre garantido café da mañá buffet e tamén garantidas tasas turísticas. Este ítem é importantísimo porque hoy en día cada vez máis cidades europeas están cobrando esa tasa turística. Con a Surland, a tasa turística está incluída no valor do roteiro. Entón, o pasajeiro non ten que pagar nada. Isto é importante, porque se você compra un roteiro compara un roteiro da Surland con un roteiro da concurrencia, muchas veces falan, voy a vender a da concurrencia. É o mesmo itinerario máis económico. Pero se a da concurrencia non inclui tasa turística, cando o pasajeiro llega a destino, vai ter que pagar, vai ter que pagar unha tasa turística de entre 10, 12, 15 euros por día en cada un dos hotéis. Entón, realmente, se economiza moito máis se ya levamos a tasa turística incluída. E tamén con a Surland, como falaba antes, sempre van a ter incluído traslado de llegada e traslado de saída. E moitos dos nosos concurrentes non incluín traslado de saída. Entón, aí temos un ítem máis que Surland ten incluído, a concurrencia non ten incluído, é máis económico el da concurrencia, sí, prezo base sí, pero se depois colocamos tasa turística, traslado de saída, finalmente vai ser máis caro. Então, aí sempre lean ben o que está incluído no roteiro, moito importante. Todos os ónibus con Wi-Fi, ónibus modernos, con Wi-Fi gratuito, seguro viaxen sempre incluído, noso seguro viaxen cuya cobertura comeza cando o pasajeiro llega aquí no aeroporto na Europa. Isto é importante porque vocês já saben que ten que colocar un seguro extra, vocês ten moito bons seguros no Brasil, seguro extra saindo desde o Brasil, que cubra todo o trecho aéreo, perda de bagalle, incluso cancelamento de última hora. Sempre suxiro que inclúan un seguro brasileiro con seguro de cancelamento, por si ten cualquier coisa de última hora. Tá? E temos tamén el pacote máis servizos, interesantísimo. Todos saben que un roteiro en regular pela Europa ten algúns paseos que están incluídos no valor do roteiro e ten outras excursoes que se ofrecen como opcionais. Sempre nos preguntan, Rafa, eu posso vender ese pacote, eses paseos opcionais desde aquí, desde o Brasil, que meu pasajeiro quere ya deixar pago conmigo? Con a Surland se pode. Temos un pacote que se llama pacote máis servizos que inclui a maioría de paseos opcionais e algúns almozos e jantares. Entón, moito importante sempre incluir este pacote. Por qué? Porque é bon para pasajeiro, é bon para xente de viaxes. Porque se vocês já colocan ese pacote máis servizos embutido na reserva, é comisionável para vocês. E tamén porque realmente son excursores que sempre van a comprar. Entón, é mellor que compren con vocês, porque senón van a comprar en destino con o guía. ¿Quién no va a ir a Veneza y va a hacer el paseo de góndola? ¿Quién no va a ir a París y va a visitar el Palacio de Versalles? ¿O quién va a ir a Roma y no va a querer conocer museos vaticanos? En fin, son excursores que sempre van a comprar. Entón, mellor anticipen e coloquen sempre o pacote máis servizos e ya levan tudo pronto. Moito importante sempre incluir. Temos, en fin, están vendo
sempre hotelería 4 estrelas, central e ben localizada, guía sempre falando portugués, café da mañá, buffet todos os hotéis, tasas turísticas incluídas, traslado de llegada e traslado de saída incluídos, ónibus con wifi gratuito, seguro viaje e el pacote máis servicios. Realmente é un produto completo que se vende tranquilo porque está empacotado, non ten problema neñún, é moito máis fácil que facer unha cota sabe fai ti e non dá erro neñún. Então, ahora aí sao os diferenciais que temos na Surland. Aquí temos algún dos nosos vehículos, todos con llaneras panorámicas, poltronas reclinables, en fin, ónibus confortáveis que atenden perfectamente para facer un roteiro regular pela Europa. Hoy en día temos unha programación de 160 rotas base que componen unha programación total de 450 itinerarios pela Europa, regulares e combinados. Itinerarios de entre 6 a 25 días saindo das principais cidades europeas. Lógicamente, un producto sólido, un producto que non dá problema, que non dá dor de cabeza, que se pode vender tranquilo, moito fácil e en constante evolución. Lógicamente, vamos incorporando novos itinerarios. Que temos de novo esta temporada nos produtos da Europa? Pois temos, sobre todo na Italia, dúas regións que estaba procurando o pasajeiro brasileiro, moitos de vos me falaba, Rafa, vos este na Puglia, Cinque Terre, o pasajeiro está procurando. Este ano temos novos programas na Puglia, que é esta área do norte da Europa, e temos tamén el Cinque Terre, toda esta parte do sul. Puglia e Cinque Terre son as dúas novidades que temos este ano na Italia. A finales do ano pasado fixemos unha webinar exclusiva falando destas novidades na Italia. Esa webinar está en noso site, en noso canal de YouTube. Canal de YouTube temos un treinamento só falando de Puglia e Cinque Terre, se queren aprofundar nestas novidades. E depois nos roteiros en Londres, que até agora só tiñan 2 noites en Londres, este ano vamos a ter 3 noites en Londres. Isto é unha novidade fantástica, porque vocês mesmos poden pegar agora un broker de hotéis e pegar cuál é o custo de 3 noites de hotel en Londres e van a ficar vendo que é moito máis económico viajar en un roteiro da Surland que va a ficar 3 noites en Londres que dá realmente para coñecer esta maravillosa cidade. Depois temos os roteiros que antes ficábamos 2 noites en Londres, ficaremos 3 e temos mellorado a cualidade hoteleira en Londres. Antes estábamos traballando con algunos hotéis que já ficaron un poquinho fora do padrao Surland e temos novos hotéis moito mellores dos que teñamos até o ano pasado. E depois novas rotas de España, Portugal e Marrocos e moitas combinações entre diferentes países europeos. Entón, estas son as principais novedades. Puglia, Cinque Terre, máis noites de estadía en Londres e algúns roteiros na Península Ibérica combinados con Marrocos. Aquí temos esta novidade del Cinque Terre, é unha excursao que se fase saindo de Pisa, os roteiros que facen Cinque Terre van a ter unha noite pernoitando en Pisa para facer el paseio, el percurso pelas 5 aldeias, Monterozzo, Vernazza, Corniglia, Manarola e Rio Maggiore. Son 5 aldeas que se visitan nos itinerarios de Cinque Terre, que ten desde l'Italia en el cuore con Cinque Terre 8 días, el Italia en el cuore Cinque Terre París de 11, el Italia en el cuore Cinque Terre París con el pacote máis servicio ya incluído, os pasajeros opcionais de 11 días, el Italia en el cuore con Cinque Terre con a extensao a Costa Amalfitana, ya completamos prácticamente toda Italia, y el Italia en el cuore con Cinque Terre Costa Amalfitana que finaliza en París de 14. Moita programación para coñecer el Cinque Terre, están vendo esta filosofía de aldeas prácticamente son o máis realmente impresionante toda a área del Cinque Terre. E os que temos na Puglia, que el itinerario base es o mellor da Puglia, que fase 8 días, saiden, comezan Nápoles, Pompeia, Matera, Alberabola, Lecce, Otranto, Santa María di Leuca, Ostuni, Polignano e finaliza en Bari. Este itinerario mellor da Puglia se pode combinar de Nápoles a Roma pela Puglia 11 días, que estés con todo o itinerario da Puglia extensado a Roma, Puglia e Cinque Terre, que este combina as dúas novidades que temos nesta temporada, de Puglia a París, que finaliza na capital da França, do Véneto a Puglia 16 días e el Italia, Costa Amalfitana e Puglia de 17. Então están vendo múltiples combinações que poden ofrecer a seus pasaxeiros este ano na Italia. Que Italia, amigos, amigas, non deixa de ser o país máis turístico de toda a nosa programación. Nosos itinerarios máis vendidos son os itinerarios na Italia. Então, este ano, con a incorporación da Puglia Cinque Terre,
temos unha programación en Italia maravillosa que poden ofrecer a ese pasajeiro brasileiro que moitas veces ten familiares na Italia, ten origen italiano e sempre gostan moito de viajar para Italia. Tá? Unha novidade interesante. Algunos itinerarios en destaque, top de vendas, os itinerarios máis procurados pelo pasajeiro brasileiro dentro da toda a programación da Surlange. Por exemplo, el Italia di Fiori, de 9 días, Milao, Veneza, Florença, Roma, con a posibilidade de facer ascensao de Costa Amalfitana, Amalfi, Positano, en fin, maravilloso itinerario. O el París, Países Baixos, que son 14 programas que temos diferentes combinações, comenzando en París, e para coñecer Bélgica, Holanda, Bruxelas, Gant, Bruges, Rotterdam, Delft, Haia, e finalizando en Ámsterdam. Ou podemos ofrecer el Capitais Imperiais, o que chamamos no Brasil leste europeu, que podemos facer só para a Gambina Budapeste, ou facer Berlín para a Gambina Budapeste, auténtica maravilla de itinerario, o si procuramos destinos menos turísticos, menos lotados, podemos ofrecer Escandinavia, ¿no? Que tenemos, por ejemplo, el Escandinavia completa, que son 14 días, comenzando en Copenhague, en Dinamarca, Noruega, Bergen, Bosch, Skei, todas las dos fiordes, Briksdal, Geiranger, Alesund, capital de Noruega, Oslo, después vamos para Suecia, Karlstad, Estocolmo, y facemos el crucero no báltico para finalizar en Helsinki. Están viendo que itinerario maravilloso, Escandinavia completa. O podemos ofrecer también los París con Suiza e Austria, pasando pelos Alpes, ¿no? Comenzando en París, pero facendo Alemania, Bopar, el cruceiro pelo Reno, maravilloso, maior concentración de castelos de toda Europa, Saint-Goard, e depois cruzamos de Frankfurt a Zurique para visitar Suiza, Lucerna e depois Austria, Innsbruck, Salzburgo, finalizando la maravillosa capital da Viena, da Austria, que é Viena. Estos son algunas sugestões de itinerarios interesantes para pasajeiro brasileiro. Está moito na moda tamén os Balcás, Croacia, Eslovenia e Bosnia. Temos 6 programas diferentes, entre 8 a 19 días. E temos un itinerario moito interesante para pasajeiro que viaja pela primeira vez para Europa, que é el Europa Esencial, un itinerario de 18 días que comeza e finaliza en Madrid. Entón, para colocar o trexo aéreo é moito fácil, e fase España, França, Alemania, Austria e Italia. Entón, realmente podemos ou bien finalizar en Roma e posibilidade de facer extensao Costa Amalfitana ou chegar até Madrid pasando pela Nice e Barcelona. 18 días, itinerario interesante para ofrecer pasajeiro que viaja pela primeira vez para Europa, noso Europa Esencial. E depois, lógico, moitos programas, máis de 30 roteiros na España e Portugal. España e Portugal, super procurado pelo pasajeiro brasileiro, super na moda para pasajeiro brasileiro. Eu, que moro aquí en Madrid, vou cada vez máis ouvindo falar portugués aquí nas rúas de Madrid, porque ten moito pasajeiro brasileiro e realmente ten unha programación fantástica de itinerarios de entre 8 a 21 días, dependendo arrellao que queramos coñecer. Entón, España e Portugal, sempre, ya saben, con a Surland. E tamén os combinados de España e Portugal con Marrocos, con o norte de África. Marrocos tamén é un país que está moito na moda para o turista e se combina moito ben con España e Portugal porque é moito pertiño. Entón, temos novidades, por exemplo, en Lisboa, Andalucía e Marrocos de 17 días, en Lisboa a Madrid pelo Marrocos de 21 días ou el Costa Cantábrica, que este fase todo o norte da España, de 10 días. Estos son novos itinerarios dentro da programación España, Portugal e Marrocos. Entón, realmente, moito interesante. Todo este produto da Europa, insisto, está ya en noso site surlange.com, pasta folletos 2026-27 e ten o caderno Europa. Todo este produto, a través do noso buscador, que está no noso site na parte superior dereita, podemos consultar disponibilidade, podemos facer acotasao sen seña, sen problema niño a través do noso site. E todo este produto tamén está incluído dentro do pacote da Infotravel, para os operadores que traballan con a Infotravel, que moitos de voses ya traballan, ya está todo subido e reservável 100% online. Todo el producto Europa, que es el producto propio da Surlange, nosa operativa propia, nosos guías, nosos ónibus, nosa contratación directa de hotel, e tamén todo produto Extremo Oriente e outras culturas. Estos dois cadernos, que é el 95% da programación da Surlange, están ya reserváveis online. Entón, aproveiten ya para facer a venda, porque realmente ya seguro que están nas agencias atendendo o pasajeiro que ya está queriendo proyectar súas ferias para este ano, para
viajar para cualquier un destino. Temos falado da Europa, carro-chefe da Surlange, e agora vamos, disculpen, con el producto de exóticos. Producto que moito interesante, realmente produto que traballamos cada vez máis, un produto que aquí traballamos con fornecedores locais en cada un dos destinos, produto Europa é produto propio noso, e nos destinos exóticos traballamos con fornecedores en cada un dos países que diseñan un produto adaptado a noso pasajeiro. Cual é o noso pasajeiro? 100% América Latina. Todo isto é importantísimo. Aquí os guías na Europa son guías acompañantes falando portugués, aquí neste produto vai ser sempre falando español. Mais non va a ser ni en inglés, ni en ruso, ni en chinés, non, porque o noso pasajeiro é 100%, insisto, latinoamericano. Aquí traballaremos sempre hotelaría primeira superior e luxo. De 4 estrelas superior para cima. Por qué? Un hotel 4 estrelas na Europa é fantástico. Un hotel 4 estrelas na India ou na Tailandia pode dar problema. Entón, como fornecemos un servicio de cualidade, colocaremos sempre hotelería de 4 superior para cima. Sería 4 superior, 5 e 5 luxo, tá? Acomodacións exclusivas, pois temos, por exemplo, os hotéis Caverna, na Capadocia, ou a Jaimas no deserto, en Marrocos, os Onsen, en Japón, en fin, acomodacións diferentes, acomodacións interesantes para ese pasajero que procura un produto experiencial, con novas sensacións, ¿no? Tamén café da mañá, buffet sempre, completo, saídas garantidas desde 2 packs e tamén cualquier petizao FIT en cualquier un destino dos exóticos podemos cotar sen problema neñún, tá? Tamén traballamos da mesma forma con transfer de llegada e transfer de saída incluído, moitas combinacións de países con voos internos incluídos. Aquí neste produto sí incluímos os voos internos para combinacións de diferentes países. Lógico, seguro viajen e tamén nos un soporte 24 horas, que é un soporte 24 horas para todo o produto Surlange. Un soporte 24 horas atendido pelo persoal propio da Surlange. Non é un servicio tercerizado que atende un call center, non. Noso servicio 24 horas funciona. Está a servicio do pasajeiro, pode falar en portugués, pode camiñar email, pode ligar, pode camiñar WhatsApp, nota de voice, o que precisen. Sempre este teléfono 24 horas informen ao pasajeiro que cualquier problema que teñan destino con a Surland, contacte directamente. E realmente este ano temos moitas novidades que temos neste produto, que cada vez máis o pasajeiro brasileiro está querendo ir para destinos máis longe, non? Ya moito pasajeiro já viajou para Europa e procuran novos países. Por exemplo, en Japão este ano temos 5 novos itinerarios. Na Corea do Sul temos 2 novas rotas. En China temos un novo itinerario e temos unhas combinacións maravillosas. Por exemplo, Japão con Corea do Sul ou Japão con a China. Están vendo? China estamos vendo este ano que está comenzando moita procura. China, Corea do Sul e Japão, nova programación. Este ano voltamos a Terra Santa. Ya poden, desde este mes de janeiro, ya estamos operando novamente os roteiros na Israel. Ya poden tamén vender Terra Santa. Temos un novo programa en Bali. Temos un novo roteiro tamén en Sri Lanka, que é realmente un destino fantástico que estamos descubrindo nesta temporada. Temos 7 novas opcións en Marrocos, o que falaba antes, país moito na moda. 2 novos programas en Oman, un novo destino no Medio Oriente. Nova programación en África do Sul e 8 novos produtos en categoría luxo, que depois vamos a ver en Extremo e Medio Oriente. Entón, moitas novedades, ¿no? Japón, China, Corea, Terra Santa, Bali, Sri Lanka, Marrocos, Oman, África do Sul, todos estos destinos temos novos itinerarios, realmente moita programación. Toda esta programación, insisto, site surlange.com, pasta folletos 2026-27 e aí van a ver Extremo Oriente, otras culturas, está Europa, Extremo Oriente, otras culturas, hay todos estos destinos, ten todos os Word e todos os PDF, dos itinerarios para encamiñar e vender para o pasajeiro. E este ano tamén temos unha novidade, que é que temos, estamos ofrecendo nosa colección Luxo, que é unha categoría, unha selección de programas premium, que está concebidos para viajantes, como fala aquí, que buscan o máis alto nivel de conforto. Cada vez máis pasajeiro en Brasil está procurando grande luxo e todos estos 8 itinerarios vamos a ter categoría grande luxo. Realmente, hotelaría impresionante en el Reino Tai con Praia,
en el Vietnam e Camboya, en el Bali Ubud e Gili, en el Maravillas de Sri Lanka, en China, en Egipto con el Cruzeiro, en el Maravillas de Turquía y Grecia. Todos estos itinerarios es una categoría grande luxo. Podemos ofrecer a ese pasajero que está procurando realmente viajar en categoría luxo. Tenemos estos 8 programas ya dentro da nosa programación, una novidade desta temporada. Bueno, neste produto Extremo Oriente e outras culturas temos África, temos Medio Oriente, temos Asia Central e Meridional, temos Extremo Oriente, Sudeste Asiático, Oceanía e illas. Vamos a facer un repaso rápido de toda a programación que temos. Lógico, non podemos aprofundar porque senón o treinamento duraría 6 horas, pero sí para que vocês vean que Surlange non é só Europa. Surlange é todo o mundo hoxe en día. Por exemplo, Extremo Oriente, Japão, China, Corea do Sul, moito na moda, os tres. Por exemplo, en Japão, temos máis de 15 programas. Japão, super procurado pelo pasajeiro brasileiro. Este ano temos el Japão do leste a oeste 8 días. Estos son novidades, máis todos os que temos ya dos anos anteriores. El Japão Cultura e Compras, todo Japão, el Espíritu Japonés, el Japão Tradición e Tecnología con el Camino de Kumano, el Shinobi Tour. Temos tours en Japão de entre 7 a 15 días. Entón, realmente, moito importante. ¿Cuántos clientes previstos na conexión luxo? Desde un pasajero, porque realmente es una categoría especial, realmente es prácticamente en privado, no es un producto que están encaixados dentro de un grupo, siendo un producto de luxo es mucho más personalizado. En cualquier caso, os itinerarios de Extremo Oriente e outras culturas, na Europa, capacidade dos ómnibus é 54 vagas, no producto de exóticos, os ómnibus maiores aos de Japão que ten 35, desde 35 para baixo, o sea, normalmente en minivans, pero en la conexión luxo es prácticamente servicios en privado. Temos en China 8 programas, novidades, el China Senica y muchas extensiones dentro da programación, entre 6 a 13 días, mucha programación na China tamén. Corea do Sul, 8 programas, este ano 2 novidades, Corea multicolor e Corea completo, itinerarios de entre 6 a 11 días. Muita pratilleira de itinerarios para ofrecer ao pasajeiro brasileiro. E esta maravilla de combinados de Japão, China e Corea do Sul. 4 combinaciones diferentes de entre 13, 14 e 17 días. Imaginen hacer esta venda de un itinerario de Japão e China, 17 días, maravilloso. Estos itinerarios de exóticos es una herramienta de venda fantástica para la gente de viajes, porque en Europa puede ser que un pasajero brasileño llegue y diga, no, eu alugo un carro, reservo os hotéis por conta e faço todo eu sozinho. Sí. Vais aquí en Japão, en Tailandia, en Corea do Sul, van a precisar de un agente de viajes. Esa es una forza de venda fantástica para nós, realmente interesante. Y si es Asia Central y Meridional, India y Nepal, Uzbekistán, Sri Lanka, Maldivas, por ejemplo, en 10 programas en total en India y Nepal de entre 7 a 16 días. Destino cultural, espiritual, destino ya más que consolidado. O tenemos Sri Lanka, que es un destino que estamos desde o ano pasado estamos ya trabajando, visitamos este ano, es maravilloso destino para combinar cultura e natureza, y tenemos 3 programas, tenemos tanto producto regular como el producto luxo, lo que falaba antes, por ejemplo, en Maravillas de Sri Lanka, el luxo 8 días, y son programas de 8 días de duración para Sri Lanka. Tenemos todo el sudeste asiático, que son ate 43 programas, Tailandia, Vietnam e Camboya, de entre 4 e 8 días con voos internos incluidos. Que temos Tailandia, Vietnam, Indonesia, Malasia, Singapura, Camboya e Laos. Temos máis de 40 programas no sudeste asiático, realmente un produto fantástico, super completo, que poden ofrecer a seu pasajeiro. Temos tamén aquí vamos, Camboya, el Medio Oriente, Grecia, Turquía, Egipto, Jordania, Arabia Saudita, a novidades de Omán, Dubái y este ano que, insisto, voltamos a Terra Santa. Omán, destino que estamos comenzando a traballar. 2 programas, el Fantasías y el Oasis, de entre 6 a 8 días. Un destino emergente, un destino con paisajes naturais, con deserto, con tradición y muy legal para combinar con otros destinos na región. Omán, no se esquezan de este destino. Y luego los clásicos, Grecia y Turquía, 17 programas, tenemos 10 en Grecia y 7 en Turquía, un producto fantástico de primera calidad que realmente va a satisfacer 100% al pasajero brasileiro.
E depois, os que temos no Egipto, Jordania e Terra Santa. Temos 7 programas no Egipto, 4 na Jordania e 5 na Terra Santa. Voltamos este ano a Israel, tá? Depois na África tamén temos moita programación. Marrocos e Tunisia, vamos a ver, até 13 programas, temos 10 no Marrocos e 3 en Tunisia. Este ano temos moitas novidades en Marrocos, já teño falado antes, sobre todo moitos dos itinerarios que este ano pasamos pero Xaue, que é unha cidade maravillosa para visitar, itinerarios de entre 7 a 10 días. Temos África do Sul, 6 programas, por exemplo, temos unha novidade este ano, Maravillas de África do Sul con Pilanesberg, itinerarios de entre 3 a 9 días, combinando safari con natureza. E tamén os safaris na Kenia, Tanzania, Uganda, Ruanda e Namibia. Até 12 programas de entre 6 a 12 días. Os safaris clásicos e grandes viajes. Moitas combinações, por exemplo, Kenia con Tanzania. E tamén safaris especializados na observación das primatas na Uganda e Ruanda. En fin, unha programación super completa a que temos tamén na África. E na Oceanía temos Australia, temos Nova Zelandia e temos a Polinesia Francesa. 4 programas, entre 5 a 15 días, roteiros de longa distancia, lógico, Australia, por exemplo, é moito grande, experiencias únicas, experiencias completas, Está realmente moito produto. Insisto, tanto producto Europa cuanto producto Extremo Oriente e outras culturas, ya disponible en noso site, ya disponible na integración a través da Infotravel, ya disponibles para reserva online, ya disponibles para vendas até marzo do ano próximo. Entón, ya oferezan Surlange, porque ya temos lanzada toda a programación. Estes 2 cadernos xa os que temos 100% reserváveis online. Todo o que vou a falar a partir de aquí se cota sempre offline, e sempre a través de súa operadora de turismo. Sempre traballamos a través dos nosos distribuidores oficiais. Por exemplo, el producto España con clase, producto para facer en privado, para cotar sob medida, servizos personalizados para pequenos grupos. Operamos con minivans de 9 pasajeros. Temos o City Pack de estadía en Madrid, no Hotel Mayorazgo, que es el mesmo hotel que traballamos nos roteiros en regular. La España sorprendente, con as rotas enogastronómicas, rotas do viño, rotas del jamón ibérico, rotas en paradores de turismo. E tamén os Camiños de Santiago, que está moito na moda para o pasajeiro brasileiro cada vez máis, a rota de peregrinación máis antiga da Europa. Obxectivo, llegar camiñando até Santiago de Compostela. Somos especialistas nos Camiños de Santiago. Entón, se ten pasajeros preguntando por este produto de Camiño de Santiago, é con a Surlange que temos toda a programación. E tamén os trens de luxo, auténticas suites 5 estrelas luxo sobre trillos para facer na España. Os máis coñecidos, el Al-Ándalus, que fase o sul da España, e el Transcantábrico Grande Luxo, que fase toda a parte norte. Realmente moito produto. Depois temos tamén todos estes produtos do que estou falando, insisto, en noso site, en folletos 2026-27, aquí aí están colocados no mesmo orden que eu estou falando aquí no treinamento. E os produtos especiais, minitours, cruceiros e grupos. Os minitours, itinerarios de máis curta duración dentro da Europa, con destinos que están sendo cada vez máis procurados pelo brasileiro. Por exemplo, Albania, Bulgaria, Georgia, Armenia, Azerbaiyán, Islandia, Malta, Suiza, sempre moito procurado, en fin, itinerarios diferentes de máis curta duración, máis curtos e flexíveis dentro da Europa. É a chamada programación de minitours. Temos tamén os cruceiros fluviais, máis de 35 cruceiros diferentes pelos principais ríos europeus, produto moito na moda con un índice de satisfacción de 11/10. Son navíos que navegan pelos ríos, lógico, tudo cabinas externas, é como facer un roteiro máis cómodo porque atracamos sempre no centro das cidades, o navío fica atracado e podemos sair para a cidade. Cabinas externas, todas con un patamar de hotelería 4 o 5 estrelas, gastronomía maravillosa de primeira cualidade con bebidas incluídas e con unha adega de viños de primeira categoría, e el pacote de excursiones que tamén podemos contratar a bordo dos cruceiros fluviais. Temos máis de 35 itinerarios diferentes ao longo do mundo. Entón, cruceiros fluviais con quen? Con a Surlange tamén. E depois temos os grupos de turismo religioso. Como temos moito pasajeiro que fase turismo religioso en Brasil, temos unha programación
que es só para grupos a partir de 20 pasajeros, esa programación que tenemos Medio Oriente, Egipto, Grecia, Turquía y los santuarios europeos en España, Portugal, Francia, Italia, Polonia. O que tenemos publicado son sugestiones de itinerarios que podemos modificar. Oye, Rafa, queremos más noites en algún lugar o visitar este santuario, hacer misa no sé dónde. En fin, se puede personalizar su medida. Siempre a partir de 20 pasajeros. Y también cualquier grupo privado que vos tengan, estudiantes, incentivos, empresa, esportivos, jóvenes, cualquier tipo de grupo, podemos cotar su medida, tanto grupo cuanto FIT para individuales, para hacer itinerarios completos. Tenemos un equipo especializado. Entonces, cualquier destino, cualquier tipo de viaje pueden solicitar para Azurra. No solo roteiros regulares que te hemos hablado, cualquier servicio en privado, tanto para grupos cuanto individuales, pueden contar con Azurlange, porque hoy en día todo lo que vos imagina conozco. Están viendo que tenemos mucha programación nesta temporada, muchas novedades, muchos productos na pratilleira que pueden ofrecer para los pasajeros brasileiros, con un producto de calidad y con un producto 100% voltado para pasajero brasileiro. Aquí deixo este QR para que vocês se inscriban y puedan recibir nuestras newsletters, nuestros Surland News, siempre que informamos de las promociones, de las webinars, de todo con a Surland. Y, lógico, nuestras redes sociales, nuestro Facebook, nuestro Instagram, nuestro LinkedIn y nuestro canal de YouTube, que, insisto, todas nuestras webinars siempre colocamos no canal de YouTube de Surland muy completo, porque ahí van a conseguir visualizar cualquier uno de los entrenamientos que hacemos. En fin, sé que falei moito, sé que son muchas cosas, pero sí que quería que hiciéramos este percurso por todo o produto Surland, insistindo moito nas novidades. Ya tenemos lanzada toda a programación, a semana próxima é Fitur, ya después arrancamos con las visitas, eu estaré después do carnaval por Brasil, y ya saben que estamos ya con todo nesta temporada 2026-27, y ya saben, siempre con a Surland, 100% tranquilidade.